A plataforma Salnés Click ponse a punto para o Nadal. O portal pon en marcha a súa campaña para as festas, reforzando o seu compromiso co comercio de proximidade, coa idea sempre de dinamizar as súas vendas. A campaña vaise dividir en 4 categorías. Para fomentar o regalo do amigo invisible, que é moi típico nestas datas de Nadal, regalos orixinais, que a veces temos recursos na nosa comarca que non están potenciados suficientemente, non, para acadar ventas, regalar experiencias, non, que tanto precisamos despois de unha época tan complicada como que acabamos de atravesar ou ainda estamos atravesando, e como non podía faltar de outra maneira en estas datas que estamos vivindo, a campaña de venda de xoguetes, non, e de todos os regalos para nenos e nenas en estas épocas, non? A campaña busca apoiar o comercio local aproveitando ao máximo a época de Nadal. Salnés Click ofrece diversas ideas de agasallo para a rapazada ou para o amigo invisible, que xa están dispoñibles para a súa compra. Ademais, o portal promociona distintas experiencias, tamén pensadas para agasallar. Ya no solamente regalamos productos que podemos envolver, sino que también regalamos algo que podemos vivir. Entonces, entre estas experiencias encontramos la llegada de Papá Noel, esa ilusión que sienten los niños el día de Navidad. Llega Papá Noel, coloca los regalos, comparte con los niños. También tenemos para otro tipo de personas, para parejas, bonos de regalo de spa, tenemos tarjetas de regalo con formación, como por ejemplo clases de baile, de capoeira, de pool dance. Deste xeito, a plataforma reforza o seu obxectivo de converterse no gran escaparate do comercio de proximidade, unha tarefa na que a Mancomunidade e o Consorcio de Comercio do Salnés van da man. Os comerciantes pola súa banda celebran este tipo de campañas para seguir incentivando a recuperación do sector. Necesitámolas porque son de gran axuda, é unha forma de dar a conocer todo o que se está facendo ahora mesmo Navidade na comarca, e tamén dar a conocer os produtos e os comercios. E creo que tamén temos que saber que é un tema máis ben recíproco, porque tamén se dá a conocer o Salnés Click e tamén se dá a conocer o que é o comercio. Creo que temos que ir un poquinho todos da man. A plataforma Salnés Click, por certo, segue traballando para captar novos negocios, superando xa os 400 establecementos adheridos.